vai a fixar os que xa hai creados e que se van desplazar por aí. Iso tamén é preocupante, porque aí unha bolsa de empregados que interesaría que tivera unha formación adecuada para que se puderan xa quedar nese lugar traballando se fora posible, igual que o polígono de... Bueno, eu, posto que nadie quixo ver, eu vou fazer unha pregunta. O que oín hoxe na radio é que o veño escoitando con algunhas cousas. Estás falando dun concello industrial como o caso de Arteixo. Espero que a minha voz Estás falando dun concello industrial como o Arteixo no que temos un índice de paro moi elevado. Pero tamén é certo de que estes días, cando foi a campaña da xarda por aquí arriba, nosos pescadores nos ali mandamos as xardas para que as pescaran os franceses. E agora parece ser que un amigo que teño que é pescador, que vive aquí en Arteixo, que teñen que andar apartando a pescada e non a poden pescar. Me gustaría que falaras algo sobre a política europea sobre este tema, que creo que é bastante acuciante, sobre outros, no caso do agro e demais, porque estamos falando dun concello industrial como Arteixo, pero se ten que o resto do país non só a base productiva, ten uns problemas. Nós levamos, e eu suspiro, porque levamos moitos anos, non? De logo, afirmando que, bueno, nós somos europeos, eu son de logo europeo, pero claro, quero ser europeo igual que os europeos. Nós vivimos un proceso de integración na Unión Europea desastroso para Galicia, absolutamente. O que está sucedendo, e non é por darnos mérito como organización, outro día tiña que ir a dar unha charla e collín, eu dicía antes a Enrique, collín documentos do ano 92 do BNG, está escrito ali, o Tratado de Maastricht, el euro, as consecuencias económicas, etc. E ti falas de algo que é fundamental, e eu tamén, despois deste pequena cousa, vou entrar. A nós se nos leva acusando, desde hai moitos anos, de que o BNG somos os pouco modernos, os que defendemos un país que non pode existir, aquela discusión sobre a base agraria, cando don Manuel decía aquelo, sobran 300.000 hombres, que isto non se pode ter. Nos defendemos sectores como o agro e como a pesca, non por ser sectores antiguos, son tan modernos como son en Dinamarca, porque exactamente tamén de que nos sabemos creen das propias papanatadas. Eu sempre digo tamén por aquelo, non son economista, pero un viaxa por Europa, e verá as terras cultivadas e as verá productivas e as verá vizosas. E digo isto sabendo que non pode vivir o mesmo número de xente que hai 450 anos, pero sí pode vivir un número importante. Pero se che poñen unhas condicións que non te deixan competir en igualdade de condicións, pois te liquidan. Caso agrario, desde cuotas injustas, lácteas, a políticas tremendas que les salen e que fan posible que un leite producido en Francia valga menos que un galego. Non é certo. Se pode producir aquí o leite igual de bo e a precio que en calquer outro lado se tuveramos condicións iguales. E estamos coa pesca, outro sector antigo. Claro, a pesca non solamente a extracción e tamén a transformación, aí se crea moitísimo emprego. Pero a pesca é o mesmo. Aquí era unha potencia, Galicia era unha potencia pesqueira, cando a ninguén lle interesaba o peixe, aquí se iba ao gran sol. E por que se iba ao gran sol? Porque nadie lle interesaba o peixe. Porque para ben ou para mal en Europa se consume pouco peixe. Se é unha cousa chamativa, unha cousa como as illas británicas, que podías pensar, non, sendo illas, bueno, eles son continentes, pero bueno, sendo illas consumirán, pois non, señor, polo que fora, non? Bueno, e se entra no mercado común. E, por certo, se abren as fronteiras españolas ao alto consumidor de peixe. E empeza a interesar pescar a outra xente e se desequilibra todo. E aí ven a mercanship nati, ven unha lei e outra que te vai liquidando, que te vai botando, que te vai esfaglando unha frota, non? E os outros siguen pescando. E agora xa estamos no cachondeo das cuotas estas que ti falas, que, por certo, de vez en cando sale aquel uisi, bueno, foi unha decisión basada en datos científicos pouco... É igual, está tomada a decisión. E mentre aquí non se pesca a xarda, se mete un tonelada de xarda en Noruega. E se ora igual o que non... Pero
Eu creo que non está na Unión Europea. E se está é o mesmo. Non está. Bueno, pois importa. E pasa o lirio por aí, se meten cuotas do lirio e as pescarán naturalmente en outro lado, e as pescarán en Dinamarca e non as levarán ao consumo. Farán fariña de peixe. E todo isto está acontecendo dentro de moitos anos, porque cando se vai, efectivamente, en defensa dos intereses do país non hai que non defenda. E ao goberno central importa un comino, e eu digo tranquilamente, porque claro, a pesca ten un alto, en fin, valor, interés na Galiza, pero no conxunto do Estado, francamente. Pero mira ti, se volve a ver pola mandación que piden a intervención do aceite menos que canto en canto. Bueno, e iso que temos que saber, que non é que nos esfarelemos por maldición bíblica, non é que nos seamos máis tontos que ninguén, tampouco máis listos, pero non máis tontos. Simplemente que temos reglas de xogo diferentes e acabamos pensando que esa é a única realidad posible, e non é. E non é. Bueno, e me perdín cada pesca e coagro. Bueno, e entón en esencia, os modernos, os que nos decían que aquí isto hai que abandonalo, eu hoxe estaba en Ferrol e me lembrei daquela, cando pechan está no naval, entón había aquel cartelón, Sociedade Italiana do Vino. Sei que estuvo, me decía aí un colega, estuvo o cartelón, nunca tal, eu. Entón, claro, sí, abandonamos isto, que isto non é moderno, pero non se sustituye por nada. E entón estamos nunha situación, e aí por eso, que xa é tremendo, entón agora, e non digo porque estemos, isto sí que non é un comentario electoral, pero agora está un señor que se chama Feijóo na Xunta, e entón, por toda a resposta te di que non ten competencia. E o paro aumenta, e a migración sigue, e ainda por riba perdemos poboación. E eu digo que é difícil conseguirlo todo ao mesmo tempo, hai que darlle duro para conseguirlo ao mesmo tempo. Porque no conxunto do Estado podrá haber paro, non sei canta a migración, pero non baixa a población, por exemplo, aquí sí, consíguelo todo ao mesmo tempo. E algo está sucedendo, e por eso temos que volver a pensar que sí, bueno, non, si podemos non, que lo de Obama, non. Pero bueno, en esencia, seguindo a Castelao, como que non. Pero hai que confiar en nós mismos, ter confianza, saber que podemos ir pelear polo futuro. Porque nós sí que non vos ofrecemos nada regalado. Eu non ofrezco nada regalado. Eu sei que os dereitos, o futuro se conquista colectivamente. Ora, se nós chegamos incluso á conclusión de que somos un país subsidiado, nos meten na cabeza que somos un país subsidiado. Falso. Porque mira tú, non é o debate de hoxe, pero é igual, dice, coño, se lle costamos tanto que nos boten fora. Para estar aguantando unha rémora con estes gallegos de... Non? E acabamos pensando que non hai máis realidad que a que nos din que hai, e non é certo, non é certo. Pero bueno, isto igual é un debate para moito máis longo plazo, pero en calquer caso, que eu tamén vos lo digo, non se debe fuxir, todos temos as nosas, as miñas, os compañeros están aquí, todos como grupo político as temos, pero tamén como sociedade, como personas tamén as temos. Entón sí que o que non vale decir los políticos, eso que tanto se oe, non? Por certo, alguén os elixe, porque ten a súa gracia esta historia, non? Es que la corrupción, pero sigues, bueno, todos temos responsabilidades e ahora estamos en un proceso electoral, xa digo, nós non ofertamos a solución para o mundo, non a ofertamos, pero sí ofertamos estar do lado da xente, pelear, combatir e buscar algo diferente a isto que está constatado que é unha desgracia. Porque ahora xa non é que faga falta que pasen 4 anos máis, canto ten que pasar para que se demostre que isto é unha desgracia. E entón isto demais non se vai a calmar. Non le vamos dicindo aquilo de que a fiera non se amansa dándolle de comer, simplemente engorda. E salvo que tú, que por exceso de colesterol, porque eso pode ser que acaben estoupando eles mesmos, engorda. A fiera habrá que intentar facer diferente. E non se va a calmar. E escoitades a Fernández Ordóñez que ahora se quitou lo de antes. Non sei por que será que se quitou xisto lo de antes. E di que el problema coñes el exceso salarial, demasiado altos os salarios. E cando ese está dicindo ese, que che está dicindo? Si é o que vai a pasar.
Si ni siquiera nos engañan, solo hay que oírlos. Y claro, ¿ate cando? ¿Ate dónde? Y podemos seguir así, y así contentos, y de paso ya vemos miles de euros de banco, darles a casa, pero ¿ate dónde? E non xa vos digo, nós o faremos mellor ou peor, pero cando menos damos a cara e propoñemos. E eu estou seguro que máis propostas moitísimo mellores que deles, posibles. Os a veces, bueno, perdonadme, cando vos cansedes, facede como los entrenadores. Non, porque, fíxate en que locura andamos instalados, non? Este tema da débeda dos estados, a nova burbulla da débeda, non? E a fabrican eles, non? Pero igual, eu falo dunha cousa sencilla. O Banco Central Europeo presta os cartos a un pintadillo, non? Tipo de interés un pintadillo. Bueno, o banco le cobra a débeda aos estados ao 4, 5, 6 ou 7%. E eu sempre poño o exemplo, é como se ti, o señor que estás ao lado te pide 1.000 euros. Entón, ti, se os prestas... Non é duro, pero bueno. Non, pero igual, 2 euros, onde que 2 tes. Dice, 2 euros e os pides ti. E ti, en vez de decir, no, eu vou prestar a este señor de camiseta amarela porque os presta aquel. E entón, ao final, aquel lle costa a préstamo, pues, non sei quanto. É unha locura. Non pode seguir así. Non se pode seguir ao servicio de que os tipos especulan. E volvemos ao mismo. Hai que volver á cultura que nos la fan perder incluso, de que parece que a riqueza xeneran os que teñen cartos, falso. A xenera, esta mañá falamos deso unha e outra vez, a xeneran os traballadores, todos os que traballan, non entendido solamente como asalariado, os que traballan. E os demais, simplemente xogan con ela, non? Non xeneran nada. Vicio, o que xeneran. Oye, que eu non pregunto. É certo que non dicía na prensa que a Xunta de Galicia lle vai dar 11.000 millóns a Citroën de Vigo por levar Galicia na pegatina do coche. É eléctrico. 11.000 me parecen moitos, non? É un libro na 11 millóns. 11 millóns. Ah, 11 millóns pode ser. 11.000 xa me parecía moito. E agora, pues, euros nos perdemos un pouco. Non, é certo, eu me perdo absolutamente. Non sigo manexando en presentas de hai que me marca. E a segunda é que viña, que iban a señor tamén. 3 millóns, non sei que non me acordo un pico dos millóns. A xente que está no paro, para formar a xente, que parece que aquí en Galicia a xente está, somos todos tontos, normalmente son listos eus, ves, para formar a xente, digo eu, porque vai gastar un montón de dinheiro en formación de xente de 50 anos para arriba, que eu paso vendeles, iso que vim a tirar un dinheiro. O dinheiro é gastar na juventud, a xente nova, nos colegios, na universidade, xente, no seu tempo non tuvo oportunidades, teñen hoxe 30, 35, 40 anos. Porque tuveron a melhor oportunidade de aprender unha función. Aí é o melloría. A xente de 50 anos para arriba se tira un dinheiro, para mí. A ver, o que digo... Se non aprende unha formación antes dos 50 anos, depois é menos dereito do mí. Vai un punto de vista, No, primeiro, se poden mellorar. Non, un aprende hasta que morre. Sí, estou de acordo que poden mellorar.